agradecer a Carlos que tivera a xentileza de pensar en nós para este tipo de actividades. Parabéns a Calló non somente polo premio, sino tamén polo libro que vai presentar hoxe. Gracias a todos vos por acudir e esperemos que non sexa a última vez que vindes a unha actividade promovida conxuntamente pola librería Eira das Letras e pola Fundación Vicente Risco. Gracias. Bueno, pois moi boas noites e eu tamén quero comenzar en primeiro lugar felicitando e recoñecendo a librería Eira das Letras por a iniciativa que está a tomar e que sin duda significa tamén unha nova forma de contribuir á dinamización cultural, social en Allariz e nese aspecto que pensamos que é moi importante. E, como non, bueno, pues a Fundación Vicente Risco por ter este magnífico escenario. Hoxe, sin duda, vamos ter a oportunidade de reflexionar a partir da propia intervención de Carlos Callón, licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa, profesor bueno, pues nunha vila tan fermosa tamén como Allariz, Ribadavia, aínda que, sobre todo, e a pesar da súa mocidade, pois unha persoa que leva xa un importante traballo ao frente da Mesa de Normalización Lingüística e polo tanto, neste combate pola defensa do noso idioma. Bueno, pois, Allariz, sin duda, ten que entender que de igual xeito que para nós ten sido un motivo de orgullo, de satisfacción, de autoestima, a recuperación do noso casco histórico, a recuperación das nosas tradicións, sin duda tamén o propio patrimonio inmaterial que significa o noso idioma é un motivo de loita e de interés polo seu mantemento, pola súa normalización de igual xeito que estes outros ámbitos. Para rematar, penso que si nese aspecto Allariz pode ofrecer algo e é recoñecido probablemente o modelo do que nos temos feito aquí. A nós non se nos ocurriu copiar os chalés suizos. Bueno, para iso xa están os suizos, son o mellor que nos pode facer mellor. Se Allariz hoxe é recoñecido, é premiado, é valorado, é por ter sido capaz de recuperar, partindo da autenticidade do que nós somos, pois, como digo, os valores de patrimonio histórico artístico, os valores medioambientais que o noso Concello ten. Por tanto, en vez de estar, en moitos casos, pensando exclusivamente nese desenvolvemento exóxeno, nesa incorporación sin máis de valores que obviamente nós estamos dispostos a intercambiar, a ter unha relación cosmopolita, pero, dende logo, nunca esa relación cosmopolita debe levar aparellado o desprecio do propio, nin o cambio do propio, porque como digo, e ese é o principal exemplo da experiencia municipal e da loita de Allariz, acaba sendo recoñecido polo que significa e, polo tanto, por espacios tan singulares, tan acolledores como este que temos aquí, pois que é diferente ao que vas ver cando vas a Suiza, cando vas a outros ámbitos, aínda que tamén haxa pedra, madeira, e, polo tanto, dende esa perspectiva, penso que tamén isto é, obviamente, trasladable á propia filosofía e á propia idiosincrasia que temos que ter en relación ao noso idioma, como temos en relación ás tradicións das que nos sentimos tan orgullosos como a propia festa do Boi. Moitas grazas en primeiro lugar á libraría Eira das Letras. Grazas por me convidar a participar neste encontro, pero grazas tamén por existir, porque a verdade é que Galiza está moi necesitada de librarías como esta, non? É lamentável quen queira mirar, por exemplo, os informes que hai sobre distribución de libros no noso país e ver que son moi pouquiñas as empresas, as librarías que levan tal denominación, que distribúen novidades de obras na nosa propia lingua. A maioría, efectivamente, poden ter algunha obra pois das recomendadas no instituto, nas recomendadas do colexio, e nada máis. Despois non hai posibilidades de ter un escaparate normal para a produción actual da nosa cultura. E así, claro, se producen determinados monstros, como as barbaridades que lle podemos escoitar periódicamente ao conselleiro de Cultura da actual Xunta de Galiza, non? Un conselleiro cuxo único mérito, non sei se coincidiredes comigo, é que sabe inglés. Pero que tamén demostra, nese caso ben concreto, que saber inglés non garante nada máis que saber inglés. Grazas tamén ao Concello, a Paco, pola
polo seu apoio, polo seu traballo, non? E grazas á Fundación Vicente Risco por acoller este acto e tamén por acoller a memoria, non? Dunha das figuras fundamentais da nosa cultura. E grazas a todas vos e a todos vos, claro. Grazas a nivel particular por estardes aquí, pero sobre todo grazas por estardes na loita, non? Que é o máis importante, que é o que a todas e todos nos concita na realidade, que é a loita común na que estamos en defensa da nosa lingua. En teoría non deberíamos estar aquí. Non deberíamos estar aquí mesmo se vemos a maioría dos medios de comunicación, a lingua e cultura galega xa está en camiño do patíbulo. Por tanto, nós non existimos. Se vemos, por exemplo, nos medios de comunicación máis maioritarios, radios, televisión, xornais, a loita en defensa da lingua galega é algo minoritario que, en todo caso, chama a atención unha ou dúas veces ao ano e nada máis. Tamén parece que non existimos. Se vemos a maioría dos medios estatais, repiten continuamente, non? Cando se fala da diversidade lingüística ou cultural do Estado, na realidade falase de Cataluña, de Euskadi, e aí hai algo extraño, non? Tamén no noroeste, nese noroeste verde. Pero na realidade sempre nos din, por exemplo, no caso de Cataluña, non, pero no caso de Cataluña manteñen a súa lingua pola burguesía, non? Realmente sempre din como se fose alta burguesía, en xeral é pequena e mediana burguesía a que mantivo efectivamente a súa lingua a pesar das moitas dificultades que padeceron. A fidalguía, non din, non, pero que a fidalguía catalá tamén estivo aí. De acordo. A Igrexa catalá tamén apoia a súa lingua e a súa cultura. Hai que ver só, non, cando foi a visita do Papa Bieito XVI, efectivamente, como a Igrexa catalá estivo preocupada de que estivese presente a súa lingua e de que estivese presente tamén os seus símbolos culturais. Poden dicir, no caso de Euskadi, o mesmo. A pequena e mediana burguesía, a Igrexa vasca tamén apoiando a súa lingua e a súa cultura, a fidalguía. Claro, o que pasa é que ese discurso realmente o que nos podería levar á conclusión é de que nós non existimos. De que non cadramos nese mapa no que nos queren introducir. Porque claro, resulta que en Galiza, pequena, mediana burguesía, tamén podemos contar, xa non digamos alta burguesía, que tamén a día doxe cal é o seu papel. En fin, son moi pouquiños os casos, e que tentamos homenaxear a súa memoria xusto porque ao longo da historia foron poucos. A Igrexa, que vos podo dicir que non saibades? Tamén podemos recitarnos os nomes daqueles membros da Igrexa en Galiza que quixeron que fose unha Igrexa galega e que realmente podemos dicilos aí, pois Xosé Charrego, Andrés Torres Queiruga, Moncho Valcarce, Fray Martín Sarmiento, etc, etc. Pero un etc, etc, que tal vez, en fin, un etc só. O libro recolle unha serie de textos desde os últimos mandatos de Manuel Fraga Iribarne até as primeiras medidas de Alberto Núñez Feijóo contra a nosa lingua desde a Xunta de Galiza. Podería titularse tamén da normalización, do plan de normalización ao plan de extinción. Como durante uns anos, grazas á presión social da Mesa pola Normalización Lingüística, sin lugar a dúbidas a presión do nacionalismo galego no Parlamento galego, como grazas a iso se foi conseguindo, polo menos que se chegase ao acordo dun plan xeral de normalización da lingua galega xa nos últimos meses de goberno de Manuel Fraga Iribarne. Pero, efectivamente, do plan de normalización, como ese consenso se vai creando, pero un consenso que se vai creando tendo sempre a cláusula habitual, non, de recoñecemos dereitos lingüísticos a condición de que nunca os poidades exercer, pero do plan de normalización que non demos conseguido que se concretase de vez, o plan de extinción, que é o que, con toda claridade, sen dúbidas, está a levar a cabo o actual presidente da Xunta de Galiza, no? O actual presidente do goberno galego, aínda que realmente o adxectivo de galego parece que cadra tan pouco, verdade, ante o que están a facer no ámbito lingüístico cultural e tamén, como ben sabedes todas e todos vós, tamén noutros ámbitos. O título, claro, pretende un pouquiño xogar desde a retranca con esa idea de que para vivir en castelán en Galiza non hai ningún tipo de problema. E fronte a quen nos quere presentar como los de la imposición e todas esas parvadas, non? Pues que non temos que seguramente nin preocuparnos moito tempo, pero fronte a que nos quere presentar como os da imposición, recordemos, nós non pedimos que se lle poña ningún problema para quen quere vivir en castelán en Galiza. Non hai ningún discurso que eu coñeza por parte do BNG, por parte da FIGA, por parte de fundacións culturais, por parte da Mesa pola Normalización Lingüística, dicindo non, ten que impoñerse a xente que quere vivir en castelán que non poidan utilizar en determinados ámbitos o seu idioma. Nunca o dicimos. Iso si dicimos, evidentemente, que a única lingua propia de Galiza é o galego. Non fomos nós os que inventamos o nome de galego, nin o castelán para o castelán, non fomos nós, de verdade.
E os que sí recoñecemos tamén que para vivir en galego en Galiza aínda non se pode. Sí que hai demasiados problemas. Que a lingua galega segue a ser, como ben diría Rosalía de Castro, unha estranxeira na propia patria. É unha irregularidade democrática, tendo en conta o que é a situación legal non recoñecida polo Estatuto de Autonomía, pola propia Constitución española, pola Lei de Normalización Lingüística, etc. etc. É unha irregularidade democrática. E, sobre todo, dixeren o que dixeren as leis, é unha injustiza. É unha injustiza. A portada do libro é un pedazo do Pórtico da Gloria, no cal parece que Mestre Mateo realmente se quen fólete ou así o soubese, o mellor presentaba como un oráculo do futuro, non? Porque realmente é un monstro turrando da lingua dun condenado cunhas tenaces, non? Parecía que o Mestre Mateo sabía o que ia acontecer no futuro do país. Ese monstro que podría ser, tal vez, podríamos identificar a día doxe con algunhas destas entidades que se presentan como bilingüistas e que na realidade teñen ese bilingüismo que vos xa coñecedes como é de castelán por un lado, español polo outro e galego por ningures, non? E, efectivamente, ese monstro que parece que está turrando e dicindo en castellano non hai problema, non? Quita, deja, por tanto, abandona tu lengua e vive en la lengua en la que non tendrás ningún problema, non? Somos a única comunidade do Estado español con lingua propia onde se proíbe a docencia de determinadas materias nesa lingua propia. Non acontece en ningún outro lugar do Estado español. Pero é que é máis. É máis. Hai cousas que pasan en Galiza que non pasan nin en Francia. E diredes vos, pero aquí o Callón está a exagerar un pouco, non? Porque mira que Francia é o exemplo que sempre nos poñen, e con razón, de como se pode atacar e desprezar e facer eliminar unha lingua. É certo. E, desde logo, non é un exemplo institucional que se deba seguir o exemplo francés. Agora ben, se ides a internet, simplemente se ides a internet, e procurades, por exemplo, as posibilidades que teñen as familias para escolarizar os seus nenos en bretón, en catalán, ou en vasco, en Francia, caerávos o queixo ao chan. Caerávos o queixo ao chan. En bretón, se ti queres escolarizar o teu neno, a tua nena, con programas de inmersión, tanto en infantil como en primaria, podes facelo. En vasco, tes axudas públicas, se queres, no País Vasco francés, se queres escolarizar o teu neno ou a tua nena, en programas de inmersión, onde só das a materia de francés en francés, e o resto das materias infantil en primaria na túa lingua, en vasco. Na Cataluña Norte, o mesmo. Na Cataluña Norte, o mesmo. Tes as bresolas onde podes escolarizar os teus nenos ou as túas nenas en catalán. E resulta que en Galiza, as poucas escolas que había que tiñan un modelo educativo en galego, que pasou con elas? Mesmo as pouquiñas escolas privadas que hai en Galiza que tiñan un modelo educativo en galego, que nos sobran os dedos dunha man para contalas, xa recibiron a visita da inspección educativa para lles dicir que de ensino en galego nada. Algo, quero subliñar, que non pasa con Sarkozy, que non pasaba con Mitterrand, que non pasaba con Chirac. A día doxe hai ese ensino con modelo educativo na súa lingua propia.